hasta aquí, en ese control brutal que teñen dos medios de comunicación, de transmitirnos esa idea de que hasta parece que somos culpables de ter condicións demasiado beneficiosas, de ter condicións de abuso dentro das empresas. Parece que son a clase traballadora, os salarios da clase traballadora, as condicións de traballo, os que están provocando esta crisis. Contrarreforma, folga xeral. Contrarreforma, folga xeral. Contrarreforma, folga xeral. Contrarreforma, folga xeral. Estamos en momento de revolución. Temos que salir á rúa, berrar, protestar, defendernos ante tanto atraco. E de unha vez por todas, parar de os pés a todos estes atracadores, que son uns atracadores. Están aproveitándose desa situación de crise para que acabemos miserablemente empobrecidos. A decisión que tomou o Partido Popular, animada por a banca, a COE e o Fondo Monetario Internacional e obrigada por os bancos alemáns e franceses, nos leva ao desastre, nos leva a que nos vayamos empobrecendo todavía máis, nos leva a que as xeneracións do futuro vivan con pánico. E non podemos vivir con pánico, porque pensaron a cousa: en todos os retos da historia, todo o que nos levamos enfrentado a clase traballadora, cada un dos dereitos que temos, os fomos construindo a salto e a golpe de riñón e con sangre moitísimas veces. Cada un dos dereitos, o da seguridade social, os das proteccións ao desemprego, o ensino público, cada un deles foi froito do noso traballo, foi froito da nosa unión da clase traballadora, foi consecuencia de todo eso, e non arrebatan dun golpe. Falaban os empresarios, ainda fai dous ou tres días, que non son ainda estas as reformas que lle gustan, que ainda queren meter urxentemente a reforma que modifica a lei de folga, porque xa están pensando en que tamén nos teñen que prohibir facer folga xeral, nos acabarán prohibindo facer incluso concentracións. Por eso é necesario, por eso é moi necesario que nos movilicemos. Nos na CIGA nos imos a movilizar, sairemos a todas as rúas de Galiza, en todas as prazas dos povos de Galiza, para informar o que vai afectar esta reforma e como quedan danadas as nosas relacións laborais a partir de que se aprobe no Parlamento Español estas medidas, esta reforma laboral que acaba de quitar o Partido Popular. Vamos a atacar este problema, vamos a facerlle frente e non nos quedará máis remedio que solucionalo. Posiblemente, nun caso e nunha situación como esta, non chegue con unha folga xeral. E é o que nos debíamos de plantear, porque lle dimos demasiadas oportunidades. Creceron nesa ambición tan desmedida e se creen que poden impoñernos todo, hasta esta dictadura dos mercados. Non é posible. Vamos a responderlles. Non queda máis remedio. Ou é isto ou non é nada, ou é a barbarie. Nada máis. Moitas gracias.